A dúbida plantexada a semana pasada sobre a permanencia de Chantada no Consorcio Turístico da Ribeira Sacra segue presente. Unha cuestión pola que lle preguntamos esta mañá ao alcalde deste concello, quen dixo que se trata dun tema no que non se poden tomar decisións precipitadamente e que hai que valorar. É un tema que temos que valorar, non se poden tomar decisións destas precipitadamente, non? Entón, eu creo recordar que nós fomos unhos, digamos, punteiros á hora de levar para adiante esta suma de os concellos da Ribeira Sacra, tanto de Ourense como de Lugo. Lembrou a época na que fora presidente do Consorcio nos primeiros anos da entidade, etapa na que contaban co apoio económico da Xunta, Goberno Central e aportacións dos concellos adheridos, engadindo que se fixeron entón numerosas obras entre todos eles. Unha situación financiaira que cambiou cando o plan director ideado para pôr en marcha o Consorcio esgotou a súa vixencia e o Ministerio retirou as axudas. Deste xeito e con menos presuposto leva a que se vexan restringidas as actuacións do Consorcio, polo que o alcalde chantadino considera que se deben buscar novas vías de financiamento. Parece ser que agora a financiación é máis cativa, pero eu penso que este tipo de cuestións antes de tomar unha decisión unilateral que se debería discutir no propio órgano que está levando a cabo o Consorcio, entre todos os alcaldes, a ver se é posible, alcaldes ou representantes, se é posible darlle outro empuxón para, por parte da Xunta ou das Diputacións, que haxa, digamos, unha animación distinta ao parecer do que hai agora. Eu estou falando por o que se me informa a través de Piñeiro, portavoz do BNG, que era o que estaba asistindo a estas cousas. Entón, vámoslo a meditar con toda seriedade e antes de tomar, insisto, esa decisión, valoralo e loitar para que si o funcionamento non é o que debería ser, que termine funcionando ben e recaudando financiación. E máis, hasta se está a falar por parte, sobre todo, da Xunta de Galicia, que se valorará todos aqueles ayuntamientos que se mancomunen ou que se axuden, que fagan cousas en común, máis mancomunidade, por así decirlo, que 20 concellos, tanto de Lugo como do Ourense, estén dispostos a traballar por causas sobre todo relacionadas co turismo e ca cultura, eu penso que debería ser un bo órgano para o funcionamento destas cousas.